até que o pan está preparado para o consumo, debe sufrir unha serie de procesos que van desde a planta ata que se consume, para o cual é preciso plantalo, recollelo, mallalo e moelo. Para moer o pan no Val de Lemos houbo máis de 30 moíños, dos que algúns están en ruínas e só uns poucos funcionan. Isto fano utilizando a forza da auga para moer o grao, que se transforma en fariña para consumo humano e farelo para os animais. Primeiro botas a fariña, despois botas allí o fermento. Fermento ou levadura? Fermento, e é o que se suele usar nesta pambota. Logo despois, amásase. Hai que desfacer ben o fermento para que non vaya en bolas. E despois vai no medio do pan e encontras as bolas, non? O fermento. Entonces ten que ir. E despois xa se dosifica o sal na auga. Vai se botando o sal, se vos vai botando a auga, xa o sal vai collendo... A auga vai collendo... Vai collendo o sal e xa vai botando por a fariña. Logo despois, máis ou menos 2 horas para levedar. Logo despois facer o pan, prender o forno. E despois comelo. Eso que che gusta a ti, non? Unha vez amasada a fariña, emprégase a masa para facer pans e empanadas, que logo se meterán no forno que previamente se quentou ata poñer as pedras que o forman blancas. Alí deixense quedar as empanadas entre 1 hora e 1 hora e media, e o pan sobre as 2 horas. Quanto tempo ten que estar iso? Sobre 2 horas. Porque hoxe está o día bastante fresco. Se non, 1 hora e media. Pois si, xa veremos. Vai ver o lugar antes. Tan sobre 2 horas. Vai a... Thank you.
cariño. Antes o pan consumíase con todo tipo de compangos. Dous dos máis empregados foron a augardente e o aceite misturados con azúcar.